Pasamos ao punto 5 da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Benegán solicitando a comparecencia ante o Pleno da Conselleira Delegada de Urbanismo e Medio Ambiente. Sí, gracias, alcalde. Boas tardes. Bueno, pois a verdade é que estamos ante unha situación que nos consideramos de abandono e deterioro da inspección e disciplina urbanística. E ademais estamos asistindo a constantes mentiras e enganos tanto por parte do señor alcalde como por parte da conselleira de urbanismo a respecto da aprobación parcial do Plan Xeral de Ordenación Municipal. E a verdade é que temos tamén queixas de veciños e veciñas que se dirixen ao Departamento de Urbanismo a falar coa señora conselleira a respecto de obras que están a realizarse, obras que lle afectan a eses veciños directamente, que se están realizando sin a perceptiva licencia municipal de obras. Ben, a resposta que reciben estes veciños é a seguinte, e ademais así textualmente, de parte da conselleira: yo no puedo hacer nada, tienen que presentar denuncia. Iso parecenos que é unha deixación de funcións, porque no caso concreto, estou falando de varios, pero nun caso concreto que eu coñezo, obligan vostedes aos veciños afectados a acudir ao xulgado. Pero claro, o agravante de que acudir ao xulgado é contratar un abogado de entrada, se hai que dar en concepto de fondos, hai que entregar 300 euros, o que lle pasou a estes veciños. Polo tanto, reitero, hai unha deixación de función, estamos para traballar. Eu o que pido é que escoiten con respeto aos concejales da corporación. Iso é o que pido, o que non quere escoitar ten a porta para salir. Pedimos de respeto para os 17 conselleiros que estamos aquí. Todos temos dereito a falar. Tamén pedimos respeto para cando ustedes solicitan a palabra que todo o mundo pode escutar. Sei que hai xente que non respeta. Pero eu pido respeto que termine de falar, e despois que queira solicitar a palabra pode quedar. Sabemos todos como se pode solicitar a palabra. Moitas gracias, alcalde. Pois estaba dicindo que supón un gasto innecesario para os veciños e veciñas que veñen con ese tipo de queixas. Eu creo que o que procede non é iso, o que procede é cando hai, e ademais neste caso, con un informe da policía local, onde advertía das obras que se estaban a levar a cabo, que se non recordo mal era de data do 10 de novembro. Por lo tanto, como decía antes, deixase aos veciños nunha clara indefensión e oblígase a gastar un diñeiro que non lle sobra a ninguén, entendo eu. Bueno, o que procedería neste caso concreto, señora conselleira, era, cando menos, ten un informe da policía e ten unha queixa dun veciño, é cumprir coa lei. Cumprir coa lei é ordenar vostede aos inspectores municipais, que non ten un, como na anterior legislatura ten dous, a que fixeron un informe acerca das obras. E logo, proceder. Iso creo que é o que se debe de facer. Ben, lamentablemente, esta é a situación na que nos atomamos. Entonces, por todo isto, o Grupo Municipal do BNG presenta ao Pleno da Corporación a seguinte moción que vou a proceder a dar lectura. Moción do Grupo Municipal do BNG solicitando a comparecencia ante o Pleno da Conselleira Delegada de Urbanismo e Medio Ambiente. O pasado 10 de novembro publicouse no Boletín Oficial da provincia a orde de aprobación parcial e unha versión mutilada e aparentemente correxida do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Moaña. A publicación parcial realizouse con total descoñecemento dos grupos municipais da oposición e en contra dos acordos adoptados na Comisión Especial de Seguimento do PSON de comezos de agosto, onde se decidira recabar os informes dos técnicos municipais e do equipo redactor do plan antes de proceder á publicación parcial a fin de determinar os efectos que podría ter esta, así como aclarar coa Secretaría Xeral de Urbanismo a forma de aplicación de determinadas modificacións requeridas pola orde de aprobación,
O Bloque Nacionalista Galego solicitou tamén por escrito ante o alcalde e o secretario da Corporación no mes de agosto a emisión dun informe sobre unha serie de aspectos que consideramos de importancia a hora de decidir entre a publicación parcial ou a elaboración dun documento modificado e refundido que debe ser de novo aprobado definitivamente pola Secretaría Xeral de Urbanismo. A pesar de que o alcalde e a concelleira de Urbanismo se comprometeron diante da comisión informativa celebrada o 21 de setembro que os informes serían emitidos, a documentación modificada do Plan Xeral sería dada a coñecer aos grupos da oposición e sería convocada unha comisión de seguimento do Plan Xeral de Ordenación Municipal antes de tomar ningunha decisión. Na realidade, todas as actuacións que conduciron á publicación parcial do plan se efectuaron de forma clandestina e de costas á comisión de seguimento ata tal punto que a día de hoxe nin se entregou informe ningún nin se puso a disposición dos grupos o documento do plan publicado e en vigor, un documento que, por certo, tampouco consta nas dependencias municipais. Por enriba desta situación anormal e que vulnera os dereitos dos concelleiros á información e participación nas decisións municipais, tampouco temos coñecemento dos pasos que pretende dar no futuro o goberno local de cara á aprobación definitiva do Plan Xeral de Ordenación Municipal, constándonos únicamente a través da prensa e celebración de distintas reunións cos colectivos afectados pola orden de aprobación parcial e as visitas totalmente irregulares do alcalde e da concelleira de Urbanismo a Compostela para intermediar entre eses afectados e a Secretaría Xeral de Urbanismo. Ata onde sabemos non hai ningún plano de traballo para concluir a elaboración do PESON. Non hai unha posición clara sobre as cuestións suscitadas pola orde de aprobación provisional, nin se está traballando para nada na elaboración do texto modificado e refundido para a aprobación definitiva. Noutra orde de cousas, constatamos como a entrada do novo goberno local significou nos últimos 5 meses un total abandono da inspección e disciplina urbanística, agás casos que se contan cos dedos dunha man. Os expedientes en marcha a 11 de xuño de 2011 quedaron paralizados. En todo este tempo só se incou un expediente de reposición da legalidade urbanística. Non se elaboran por sistema informes de inspección e os que se elaboran non seguen o seu canle administrativo, quedando sobre a mesa da concelleira delegada, nunha actitude que está no límite entre a deixadez de funcións e a prevaricación. Nestas circunstancias, e de acordo co artigo 105 do Regulamento de Organización e Funcionamento das Corporacións Locais, que establece a obriga de comparecer ante o Pleno aos concelleiros que ostentan delegacións da Alcaldía, cando a maioría do Pleno así o decida, propomos a adopción do seguinte acordo: requerir a comparecencia ante o Pleno da Concelleira Delegada de Urbanismo na próxima sesión ordinaria que se celebre a partir da data de aprobación desta moción, para someterse ás preguntas dos membros da Corporación sobre a. Estado de tramitación e perspectivas do Plan Xeral de Ordenación Municipal. B. Situación dos servizos de inspección e disciplina urbanística nos últimos 5 meses e políticas que se pensa aplicar por parte do goberno municipal. Pero realmente el PESON que está publicado es el PESON que se aprobó en su momento en el Pleno. No hay ni modificada ni siquiera ni una coma ni una tilde. Es el mismo PESON. No sé por qué hablan de un PESON modificado, versión clandestino o mutilado, etcétera, etcétera, entre otros más calificativos. Si no se modificó nada. Simplemente está publicado el PESON tal cual como se aprobó en el Pleno, con su preceptiva orden antes publicado en el BOE. Lo dice, lo que queda en suspenso, lo que no está aprobado. Está la orden del 13 de julio publicada primeramente y seguidamente el Plan Xeral.
no hay ningún plan será modificado en ningún momento, pero si queremos ver películas de ciencia ficción, pues bueno, o si no es que hay que realmente comprar otras gafas para ver las cosas como son, porque no deben de estar bien graduadas para no verlo. Otra cosita, que nos gusta mucho lo de los anuncios publicitarios en prensa y demás, ahí quiero hacer una puntualización en cuanto a que yo dije que gracias a mí se publicó el pezón, señor Valentín. ¿Cómo, por favor? No ponga en mi boca palabras que no he dicho. De que yo dije que se publicó el pezón gracias a mí. En ningún momento dije eso. No ponga en mi boca cosas que no dije. Para empezar. ¿Bien? Me parece una falta de respeto para todos los gobiernos, desde que se iniciaron los trámites del pezón, me parece una falta de respeto hacia ellos. Yo jamás diría eso. Jamás de los jamases. He llegado ayer. Pero vamos a ver, ¿quién soy yo para decir semejante cosa? Si algo hice desde que estoy aquí, es por lo menos no poner atrancos, ni paralizarlo. Eso es lo que no he hecho. Segundo, transparencia. Sí tenemos transparencia. El señor Víctor Pastoriza, la semana pasada, quiero recordar, vino a buscar información, se le proporcionó toda la información sobre el pezón. Toda. Usted cuando quiera, igual que ha venido a ver inmensidad de expedientes de infracción, de obras y demás, nunca vino a preguntar sobre el pezón en estos 150 días o los que llevamos. Nunca, solamente de expedientes de infracción. Nunca se dignó a preguntarme sobre el pezón. Está ocupado ya nosotros. Igual que vino el señor Víctor Pastoriza a pedir información sobre el pezón, pudo venir usted. Otra cosa, el BOP está anunciado en internet, ahí lo puede ver usted totalmente. De todas maneras tengo 2 copias, allí están para verlas. Eso es lo que hemos hecho nosotros, ir a internet, verlo, sacarlo e imprimirlo. Ni más ni menos. No sé si es que no está puesto al día en internet, no sé. Si no, también puede ir a Pontevedra y solicitarlo allí. Vamos a ver, ¿qué más? Comisiones de seguimiento. Comisiones de seguimiento, sí. Hicimos una comisión de seguimiento nada más de empezar en el gobierno. Dicen que no se hicieron más comisiones de seguimiento y demás. Yo dije en su momento que no había más que decir. Hubo una publicación de la orden el 13 de julio y era simplemente seguir los trámites hasta la entrada en vigor en el BOC. No hay nada más, es que no se modificó nada más, no había nada más que decir del BOC. La Junta lo puso a nuestra disposición, la aprobación parcial, simplemente era seguir con el trámite de la entrada en vigor, nada más. De todas maneras, si me dice que no hubo comisiones de seguimiento, vale, muy bien. Hubo comisiones de urbanismo todos los primeros y terceros martes de cada mes. Y se habló siempre del pezón, como iba, como no iba y demás. Siempre. Se pueden también tomar como comisiones de seguimiento, porque se han hablado en esas comisiones del pezón. Vamos a ver. El abandono en el área de urbanismo. Otra falta de respeto. Es su palabra contra la mía. Demuéstremelo con hechos o plasmado en papel, o tráigame a esa gente que yo le he dicho semejante cosa. Toda la persona que ha venido diciéndome que tal casa ilegal o tal obra ilegal o demás, hay 2 inspectores de obras y se les ha mandado. Y hay partes abiertas. ¿Bien? Informes. Lo que no vamos a hacer es implantar multa coercitiva a tocateja. Aquí primero dialogamos. Intentamos solucionar las cosas por las buenas. Y se estudian. ¿Bien? En cuanto a lo de ir a la Junta, a Santiago, con cierta gente y demás, esa cierta gente son afectados. Nosotros estamos aquí para la representación del pueblo, como representantes del pueblo. Y si el pueblo nos pide ayuda, nosotros vamos a concedérsela. Si nos piden que les escuchemos y que vayamos con ellos a la Junta para solucionar su problema, nosotros vamos a ir con ellos a la Junta. E intentar poner todos los medios legales para ayudarles. Porque para eso estamos aquí. Para eso nos han dicho que estemos aquí. Bien. Texto
refundido, para que vean que no estamos trabajando en el texto refundido. El texto refundido, la primera reunión que tuvimos justamente con Freijeiro, el técnico municipal Arturo, el mismo día, trabajando ya en una de las modificaciones para el texto refundido, fue el mismo día que se anunció en el boletín la entrada en vigor del PSOE, para que vea que no estamos trabajando en el texto refundido. Y hay testigos que estaban aquí. Nada más. Sí, vamos a ver, aclaro yo o seguinte, eu nunca dixen á prensa que vostede dixera que tuvera que chegar vostede para aprobar o plan xeral, non é iso, claro, non é iso, quen dixo iso foi o alcalde, se a prensa dixo que dixera vostede, por favor, a vostede non interrumpí, que diré que me escola, non dixen iso, que vostede dixera, vale, fala de falta de respecto. A falta de respecto é a que non ten o goberno municipal que está agora gobernando hacia os concelleiros da oposición, porque a pregunta do portavoz do BNG nunha comisión informativa de urbanismo preguntóuselle ao alcalde e a vostede tamén se habería unha comisión especial de seguimento para falar do PSOE, como as hubo sempre, e que recordolle cando o actual alcalde estaba na oposición, as pedía sempre, están aí, como as hubo sempre, para falar en exclusiva do plan xeral, que o requiere, ademais. E dixo que sí, e vostede escoitou, dixo sí, antes de pasar a publicación do PSOE, haberá unha comisión especial de seguimento, e iso non se produciu, e iso sí é unha falta de respeto. Clara e evidente, porque non se cumple co que se di, e non sei cal é o problema, porque vostedes non celebran comisións de seguimento do plan xeral, cando sempre venía celebrando, celebraron solamente unha, tarde, mal e arrasto, cando la foi, esa comisión, desde que a Xunta aprobou a orde, vale? E dice vostede con todas, eu quedo espamparante, vostede asegura, dice con toda a seguridade, es que non hai correcciones, non hai modificaciones, pero a ver, como que? A ver, hai zonas nas normas subsidiarias que están en ordenanza 2, solo urbano, e que agora se modifican a solo urbano non consolidado. Varias zonas, vale? Ainda están co rotulador, marcando. E así, polo tanto, si hai modificación. E nós temos dereito a saber o que pase. Non sei por que se publica un plan xeral de ordenación municipal, un documento tan importante, a espaldas da oposición, que teñen que agochar vostedes? Esa é a transparencia da que vostedes presumen. Por favor. Cal é o problema por non celebrar as comisións de seguimento do plan xeral? Pregunto, cal é o problema? Cando antes as pedían? Non entendo. Esa é a falta de respeto. E con respecto ao tema da moción da disciplina urbanística, non vou a comentar nada ahora. Iso non procede. Comentareino e aclararelle os temas cando vostede compareza. Primeiro vamos a votar a moción e se aprobamos, pero despois falamos da disciplina urbanística, onde se produce, cales son os problemas, cales son os veciños que teñen eses problemas que veñen a falar con usted e todo iso. Porque a mí non me gusta falar por falar, eu falo con datos, vale? Nada máis, claro. Sí. Eu si recordo que, efectivamente, nos momentos en que se debatía que facer co plan xeral a vista da complexa orde que emitiu o urbanismo da Xunta respecto ao noso plan xeral, sí que falamos, señor alcalde, na Xunta de Portavoces, de que se iba a pedir informe aos técnicos implicados para que nos dixeran cal era o camiño máis adecuado e, en concreto, naquele caso, como se asimilaba que seguramente desde a Xunta lle habían indicado, e así nos asegurou, que o mellor era que entrar en vigor tal cual estaba coas correccións feitas, que iba a haber informe. E se o secretario ia informar sobre a legalidade de que entrara en vigor un plan xeral coas limitacións impostas polos chans que iban a quedar suspendidos.
Básicamente, repito, esa me burlo de decirlo, vivenda libre, vivenda protegida, zonas verdes, seguridad económica do documento. E ese documento non chegou. Supoño que habrá alguna razón, pero ese documento, alcalde, non chegou. Non o temos no noso poder. Sorprendíme, cando efectivamente, á vista do boletín oficial da provincia, mirei que estaba publicado o texto que efectivamente se había aprobado aquí e se había enviado a Santiago. Fun directamente a mirar algúns chans que eu sabía que habían tido debate aquí e que o urbanismo os había cuestionado, e na publicación do boletín aparece tal cual saliu de aquí. Alerteime, sei que vim por aquí, que lo traigo algún técnico, e me dixo, no, é que tes que mirar que ao principio aparece transcrita a orde. Entonces, ahora mismo, señora conselleira, calquer vecino que queira ver como está a súa parcela, os seus intereses económicos, non lle basta con ir a planimetría específica. Ten que ir seguramente a orde e buscar alguén que interprete o que o farragoso linguaxe urbanístico, o que quere decir. Dito isto, efectivamente, vim por aquí e o mismo día me facilitaron desde urbanismo unha copia un formato digital do plan xeral, que ademais eu facilitei a moita xente, porque efectivamente alguna pregunta me fan e eu rapidamente lle dou o arquivo dos chans suspendidos que fixo o Concello, pero eu creo que merecía a estas alturas da tramitación e despois dun esforzo tan grande que se fixo, merecía polo menos outro tipo de tramitación. Ao final, si a Xunta está impoñendo, porque creemos, eu algo vi por aí que amenazou con suspender o planeamento urbanístico de Moaña, si realmente foi certo, como lle pedí, que o dixera por escrito, oiga, que entre en vigor o plan aprobado se non suspendemos o planeamento urbanístico, e despois saberíamos de todos como salimos deste apuro, como fixemos nos últimos 10 anos, cando despois de repetidas leis que entraron en vigor, hubo que apoquinar, porque cada cambio que hai na legislación implica que hai que poñer pasta para ir adaptando o documento. Eu creo que, efectivamente, ao final, foi unha pena non darle participación á oposición, e unha vez que había que fazer o que se fixo, polo menos ser sabedores. No se hizo nada más, es que no queremos entender, no se hizo nada más que lo del legislador que dice el señor Valentín, que transcribir y plasmar la orden en un plano con técnicos de la Xunta en Santiago. Simplemente, esa orden, esos 4 o 5 folios que había publicados de la orden, simplemente se plasmaron en un plano. Esas zonas que quedaban se delimitaron en un plano. Y la gente que quiera saber, que quiera ver y demás, puede venir a preguntar, que estamos aquí para eso. ¿Para qué estamos nosotros aquí? Para informar a la gente. No tenemos ningún tipo de inconveniente de informar a la gente. Estamos para ello aquí, para informar a la gente. En ningún momento, siempre, y he tenido un montón de preguntas, gente preguntándome cómo le quedaba la parcela, para bien y para mal, y se le ha dicho, mire, aquí la tiene, pues le queda así. Y es lo que vamos a seguir haciendo. Pero no se modificó el PSOE en ningún momento, simplemente se plasmó en un plano la preceptiva orden, la publicación del texto refundido con una orden anterior, la orden que dice lo que no queda aprobado. Y luego hay un plano donde se plasmó esa orden, nada más, lo que dice el señor Valentín con el rotulador, lo vamos a ver. Y seguimos diciendo que no hay comisiones de seguimiento. Sigo diciendo, las comisiones de urbanismo que hemos tenido todos los primeros y terceros martes de cada mes se ha hablado del PSOE. Son como comisiones de seguimiento. O sea, es que nos vamos a repetir todos los días. Y bueno, ya que estamos hablando de verdades, bueno, me remito. Año 2008, 2 de septiembre del 2008. Millán di que en novembro de 2008 será a fecha de finalización do novo PSOE. 8 de decembro de 2008. A comisión de seguimento leva 100 días en reunirse. Comisión de seguimento 100 días en reunirse. O PP recorda que o Concello que sen aprobación do PSOE son moitos os proxectos que están parados. Ano 2009, 15 de marzo de 2009, o PP insiste na aprobación dos plans xeral, 15 de abril de 2009. Di Millán que estaba previsto a entrega do PSOE en abril, pero que queda para maio. Maio xa pasou, señor Millán, agora para cando. E o mellor de todo é o que di
que será para maio para dar tempo ao novo goberno da Xunta. Vaya, sí, señor. Ao final, o señor Millán tamén pensa na Xunta do PP. O sea, que do PP. Etcétera, etcétera. Recortes de periódico que están aquí y demás. No me voy a alargar más, no tengo nada que esconder, me acuesto todas las noches muy tranquila, tengo la conciencia muy pero que muy tranquila y por tanto compareceré. No tengo ningún inconveniente a todas las preguntas que quieran, sin problema ninguno. Intervención máis? Nada, eu só quero decir que o goberno anterior preocupouse de darlle suficiente publicidade a canto acordo había ao redor do PSOE. Preocupeime de que se publicara en internet para que todo o mundo pudera acceder dos acordos que se iban tomando por unanimidade dos que estaban na sala, hai que decir. E ahora mismo, señora conselleira, hai que vir ao urbanismo para obter un plano donde se poida ver que chans están autorizados ou para desarrollar e que están suspendidos. Voto en falta a esta altura, que non se lle dea a publicidade que hai que darle. E o que publicou o boletín non foi o que vostede dice que se fixo, que se marcou e que se fixo un esforzo. Non está publicado en ningún sitio un plano donde calquera pode ver que a súa parcela ou a súa onde está a súa unidade de actuación está suspendida. Non está publicado. Hai que vir ao urbanismo a buscalo. Ben, é certo que xo facilitan con rapidez. Pero non está publicado en ningún sitio. Non se lle dou a publicidade a ese documento, a ese plano que é fruto do que se aprobou aquí e do que se condicionou en urbanismo da Xunta. Non está publicado en ningún sitio. Eu simplemente, claro, como fun aludido directamente de solución, eu é que non salgo do asombro, é que hai que ter valor para intentando non en 150 días presentar isto por parte túa, Valentín Piñeiro, por parte. Hai que ter valor porque entendo, hai que ter valor para presentar isto, porque isto di claramente a donde queres chegar, que é o que pretendes confundir ao pueblo de Moaña, aos veciños de Moaña. Iso é o que pretendes ti con isto. Digo che que hai que ter valor. Eu penso que andas con memoria frágil, moi frágil, andas con memoria frágil, porque non hai tanto tempo que estás sentado, non hai tanto tempo que ti estabas ocupando o sitio que ten hoxe a concelleira e sabes os problemas que hai e o traballo que hai que facer diario. Que non deras unha oportunidade decente a calquer cidadano e calquera persona que ocupa o teu puesto e que día a día que andes cunha cámara sacando fotos, perseguindo quero recordarte, Valentín Piñeiro, quero recordar unha cousa. Suspendexe centos e centos de comisión do urbanismo. Nós, desde que estamos aquí, aínda non se suspendeu ni unha sola comisión do urbanismo. Iso quere dicir, cando vimos aquí, vimos a informar e vimos a atender o que ti preguntas. Pero mira, hai un refrán en Moaña que o conocemos todos, e non quero ofender a ninguén, pero vouche recordar un refrán que non dixo un concelleiro desa bancada non hai tanto tempo. Pensa o ladrón que todo mismo é da mesma condición. Eu non quería intervir porque entendo que todos os veciños de Moaña temos unha oportunidade. Todos os veciños de Moaña temos unha oportunidade. Porque tanto nesa bancada, como aquí os que están aquí sentados, os 20.000 veciños de Moaña, todos fixemos casas, todos fixemos obras, e todos temos que cumplir unha lei, pero todos. E cando se lle mete unha multa coercitiva a unha persona, se lle mete a todos. E se cumpre a lei coa máxima transparencia, cousa que usted non fixo mentre estuvo aí os 4 anos. Usted non a fixo.
E o día da comparecencia, falaremos de toda a transparencia que ante usted, durante os 4 anos que estuvo aí, fixo. Falaremos disso, porque todos sabemos. Eu criei-me aí arriba en Pozo Negro. Vivo na Meixoada. Teño unha casa, como a Testín Meira, como a temos todos os vecinos. E o primeiro que temos que dar exemplo somos nosos que estamos aquí. E senón, xa sabes o que toca. E que che quede claro unha cousa. Nós non vamos a denunciar a ninguén, ni andamos perseguindo a ninguén. Aquí dentro do urbanismo, cada vez que chega unha denuncia, se abre un expediente disciplinar que se pon en marcha. E ti sabes que todos os expedientes cantos hai un plazo. Hai un plazo. Estamos dentro dos plazos. E ti sabes cantos son. Non é un mes, nin 2 meses. E todas as persoas que entren con denuncia por aquí, falaremos con elas, con diálogo. E resolveremos os problemas. E a poder ser, non vai haber moita coercitiva, porque entendemos que a maioría das obras, por lo menos, desde que nós estamos aquí, e o Dio Inspector de Obras, que a maioría delas son legalizables, e deles, a maioría delas, e ti creo que se ten. De todas formas, vou te dizer unha cousa que xa para rematar. As declaracións que fixeche o outro día, o domingo, para ser exacto, en Faro de Vigo, me saliu un Atlántico Diario, que sepas que xa estás denunciado no xuzgado. En algún momento vas a ter que responder por o que acabas de decir, porque iso son calumnias, e iso non se lle fai a ninguén, máis nada. Pasamos á votación. Votos a favor da moción. Unanimidade. Parece, pero seguir.